Acércanse estas memorables datas do Nadal, unhas datas nas que nos reunimos. Pois perdoade que vos fale así, pero é que estou a preparar o meu discurso de fin de ano como presidenta e como falta menos teño que estar preparada. Tradicións vellas, tradicións novas, a dos reis de Oriente. Xa non veñen tres, ven un, de Abu Dhabi, ven en yate, que en yate tamén se pode vir cun camelo. Outra tradición é a das ceas de empresa, como Altri. Nesa cea van a estar 2 ou 3 directivos, un par de alcaldes e os conselleiros do Partido Popular. Mellor non van nin todos. Moitos traballan para outras empresas. É que non dan abasto. Debe ser que non chegan a fin de mes. Que eso das uvas é unha tradición importada. Din que hai que tomalas ao son das badaladas da Porta do Sol. Veña, que teño que seguir ensaiando o meu discurso de fin de ano. La que pensando ben non sei se esta será unha desas tradicións coas que hai que ir acabando cando sexa presidente. Felices festas a todos e a todas.